Esta é a primeira vez que Soledá presenta unha mostra individual nun espazo institucional en Vigo. Era unha asignatura pendente para unha escultora que, como ela, ten unha longa traxectoria e percorreu un longo camiño que a levou, desde logo, a unha madurez realmente sólida e que patente. Estimada presidenta, Deputación de Pontevedra, autoridades todas, é para mí un honor expoñer aquí. Esta exposición é unha oportunidade máis de presentar aquí unha pequena mostra das miñas formas. O tema sempre é o mismo, é o ser humano. Sobre todo, o que me preocupa agora é a individualidade. O ser humano deixa de pensar e deixa de ser eso. Individuo que pensa. Que hay en mí, ay, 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 que hay en ti. É un honor para esta sede da Deputación ter unha exposición de a máis grande escultora de Galicia. As súas obras son acolledoras porque falan dese ser humano que ten capacidade para pensar, para crear, para cuestionar, para vivir. Así que nós que queremos que esta deputación sexa un lugar de cultura. A cultura ten un enorme poder transformador. Ten a capacidade de facer que a xente sinta, que a xente pense e que a xente se posicione no mundo que lle tocou vivir, no espacio e no tempo.